colexio, aliméntate ben, na actividade de froita na escola. A froita é un alimento moi san, aporta moita fibra, vitaminas, minerais fundamentais para que o noso corpo funcione perfectamente. Pois xa tomamos fresas, está moi ricas, teñen moita vitamina C e moito ferro, non son boas e tes ácido úrico. Tamén tomamos outro tipo de froitas. Mazá é diurética, ten fibra, vitaminas e minerais como potasio. Peras, as súas vitaminas e minerais axudan que o sistema nervioso e o aparato digestivo. Plátanos, ten hidratos de carbono, non ocupar os diabéticos, contén moitos minerais e vitaminas. Uvas, é moi san tomalas con pelo. Ten sustancias antioxidantes e protexen os vasos sanguíneos.